Bueno, pois comezamos entón o pleno ordinario do mes de novembro. Non temos acta de pleno anterior, mirado en vindeiros plenos para a súa aprobación. Entón temos un primeiro punto que é a moción conxunta de BNG e PSOE para a reivindicación do 25N. Entón, deixo a palabra tanto a señora BNG como a representante do Partido Socialista, xa vostedes se reparten como consideran, e depois para... Bueno, o Grupo Municipal do BNG, xunto co PSOE de Outes, presentan a seguinte moción para o pleno de hoxe. A violencia machista segue forte na nosa sociedade, como mostra da vixencia do sistema patriarcal. Proba disto son, por exemplo, os datos recentes dados a coñecer a mediados de outubro por parte do Observatorio do Consello Xeral do Poder Judicial, que indica que os xulgados galegos recibiron no segundo trimestre do ano 2022 ata 1.813 denuncias por violencia machista, un 9,9% máis que no mesmo período de 2021. Ademais da preocupación pola vixencia da violencia machista, o contexto de 2022 engade a incerteza dunha situación económica na que a escalada de prezos que se vive desde hai máis dun ano impacta con virulencia nas mulleres, afundando na desigualdade aínda máis. Nun contexto onde, ademais, medran os discursos misóxinos que cuestionan a desigualdade e a violencia machista, é necesario que as administracións revaliden o seu compromiso co impulso e o apoio económico das medidas en materia de fomento da igualdade e loita contra estes tipos de violencias. Entre os recursos máis importantes cos que conta o noso país están os centros de información ás mulleres, cunha rede importante, mas que aínda arrastran carencias como a falta de cobertura ao longo do territorio ou a ausencia dos cadros de persoal nos mesmos. É necesario recordar que se ben os CIN, os Centros de Información Muller, tal como dicíamos, son de titularidade municipal, a Xunta de Galiza delimita os requisitos que deben cubrir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións. Entre outros, tamén contribúe ao seu financiamento a través de convocatorias anuais en réximen de subvención. Ao respecto do financiamento, a Xunta establece unha cuantía total máxima de axuda que se pode conceder ao abeiro do programa de apoio aos CIN, e que é de 45.000 euros no caso de que se trate dunha solicitude individual e de 120.000 euros no caso de que se trate dunha solicitude para xestión compartida ou dunha entidade resultante dunha fusión entre concellos. Este topo máximo limita de facto o cadro de persoal e os perfis profesionais dos que se dispoñen tamén nestes centros, que dispoñen a maiores estes centros, así como o seu orzamento, tal e como sinalou a FEGAM no seu primeiro informe sobre a acción dos concellos galegos. Estas limitacións orzamentarias, en canto á achega á Xunta de Galicia e as dificultades dos concellos de incrementar as súas achegas, deriva en que o grosso dos recursos económicos vayan dirixidos ao pagamento do persoal ou dos custes de mantemento dos centros, mentres que apenas o 5% se destina a acción de prevención e promoción da igualdade, é dicir, a actividade dos centros propiamente ditos. Galiza é exemplo de importantes avances institucionais, como o recoñecemento da violencia vicaria como violencia machista, e de importantes movilizacións como a nosa cada vez maior resposta aos feminicidios en convocatorias e en asistencia, ou as históricas manifestacións do 8M. Neste contexto, aínda que teñamos avanzado, queda moito por facer. Estamos nun momento histórico de amenazas de retroceso en materia de igualdade. Polo tanto, é necesario
dar un paso máis fortalecendo un instrumento como son os TIC. Este é un chanzo necesario para garantir a igualdade de opcións e de trato das galegas ao longo do territorio, para avanzar na profesionalización e na mellora da atención e para prever e intervir ante as necesidades actuais. Por estes motivos é preciso comprometernos co seu fortalecemento, ademais de revalidar o compromiso coas movilizacións feministas e demandar das institucións o mantemento dos compromisos económicos coa igualdade e a loita contra a violencia machista. En base ao exposto, proponse ao Pleno da Corporación Municipal de Outes o seguinte acordo: expresar o apoio da Corporación de Outes ás movilizacións feministas convocadas ao abeiro do 25N de 2022 contra a violencia machista. Punto 2. Demandar da Xunta de Galicia o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamento de 2023, de forma que se sitúe como mínimo no 1% de total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo, Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Punto 3. Demandar da Xunta de Galicia a aprobación dun programa de ampliación e extensión dos TIC a través das seguintes medidas. Primeiro, o incremento da achega económica do programa de axudas e subvencións de apoio aos TIC co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de TIC, facendo especialmente énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Segundo, reforzar o financiamento anual dos TIC garantindo, asemede, o que o programa de apoio aos TIC cubra os custes de persoal e de mantemento, favorecendo o desenvolvemento de actividades e programas de prevención de violencia machista e de promoción da igualdade, así como a incorporación de novos perfis profesionais a estes centros. Punto 4. Facer dende o Concello varias veces ao ano e co apoio das entidades correspondentes unhas xornadas de prevención sobre a violencia de xénero, sobre todo algunha nos centros educativos do noso Concello. Nada máis. Gracias. Moi ben. Bueno, eu só quero manifestar a miña máis enérxica repulsa a calquer tipo de violencia de xénero que se poda imaginar e non só imaginar, só que se lle poda pasar a un por a cabeza que xa resulta repulsivo. Eu só quero pedirle a aqueles que pensan que a muller é parte dunha propiedade, que pensen nas súas nais, nas súas fillas, que deixen vivir, que cada quen viva coa súa liberdade propia e non deixe vivir os demais. Non son eu quen pon a voz da alarma, é a sociedade inteira, e vemos como cada vez surden máis casos de violencia de xénero nos institutos e nos colexios. Moitas formas de violencia que non contemplamos, que non pensamos que é realmente si son violencia de xénero. O Partido Socialista, neste caso, sumouse á moción do BNG e o que si instamos no punto 4 a que dende o Concello se faga esas medidas, se tomen esas medidas para, sobre todo,
explicarle aos rapazas, aos rapaces, a nenos e a nenas que están na etapa escolar que hai moitas formas de violencia e que as sepan identificar. E repito, a nosa máis grande repulsa a calquer tipo de violencia de xénero. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra por todo o Grupo Popular. Vale, moi gracias. Nos pensamos que é responsabilidade de todas as administracións a promoción de políticas públicas e o impulso de instrumentos legais dirixidos a eliminar as distintas formas de discriminación por razóns de xénero e de avanzar na supresión dos altrancos que impiden o desenvolvemento das mulleres nas distintas esferas e tamén combater as diferentes expresións e as novas formas que adopta a violencia de xénero. E como xa dixemos en outras ocasións, creemos que é un aspecto fundamental desas accións a educación, tanto nas escolas como no ámbito familiar. Educar en valores como a igualdade e o respeto. Como creemos tamén importante que se avance no recoñecemento dese outro tipo de violencia das que falábamos antes, como é a violencia vicaria, a violencia digital, e o recoñecemento expreso da explotación sexual como violencia de xénero, por exemplo. Tal como se recolle no proxecto de lei que acompaña os orzamentos da Xunta para o ano 2023. Ademais de todo o antedito, efectivamente, pensamos que a existencia do STIM é unha ferramenta fundamental para loitar contra esta lacra social e prestarlle apoio ás mulleres que o precisen. Todos sabemos que Outes foi precisamente un dos primeiros concellos na creación deste tipo de centros, apostando naquel momento por poñer medios e recursos para que iso fose posible. Está en funcionamento dende o ano 2001, creo. E dende aquela atenderon a moitas mulleres en distintos ámbitos, sendo un deles, desgraciadamente, a violencia de xénero. Pero de todos os xeitos, sabemos que aínda queda un camiño moi longo por percorrer e calquera mellora que veña, benvida sexa. Por iso imos a apoiar a súa moción. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Dende o Grupo do Goberno, pues, tamén compartimos tanto o espírito como a forma desta moción. O espírito, efectivamente, porque, bueno, xa se dixo aquí, creo que na voz de todos recoñecer o problema que temos de arriba da mesa en relación á violencia de xénero, máxime nun momento o actual, nun contexto onde actitudes negacionistas que están aparecendo, bueno, pues parece que cuestionan determinadas cousas, entre elas esta. Eu creo que por eso é importante que haxa unha unanimidade, como parece que vai haber en relación a esta moción. Estamos completamente de acordo e compartimos tamén a importancia dos CIN, do Centro de Información á Muller, nesa labor, tanto de sensibilización como esa labor máis silenciosa, quizás, de atención a vítimas de violencia de xénero e outras cuestións que fan que son moi importantes, por tanto, tamén en ese sentido estamos de acordo. Hai que dicir que no Concello de xa se levan moito tempo, levanse realizando, desde hai moito tempo, campañas de sensibilización nese sentido. É certo que se suele dar máis fincapé en datas sinaladas, como 25 anos ou 15 anos, as charlas a que ustedes se refiren, Antón mesmo houve unha charla no Instituto sobre a violencia de xénero. Hai outras actividades que se fan ao longo do ano, reforzaránse, trataremos de reforzarse nese sentido, e por tanto, vimos de dar apoio a esta moción. Pasamos a votar, ou queren ustedes engadir alguna cuestión, ou pasamos a votar? Sí, eu, agradecer dende o Benegal, neste caso, tamén do SOE, que dende o primeiro manifestou a súa intención de sumarse a moción que presentamos, manifestar o agradecemento e o recoñecemento polo apoio a esta moción. E non porque sea unha moción do Benegal, senón porque ás veces eu creo que cando se fala dos problemas machistas, da violencia machista, perdemos
de vista que as administracións máis cercanas e as que poden botar a primeira man, a primeira axuda na maior parte dos casos son as locais, non? Por iso a importancia de que este pleno aprobe unha moción que nós creemos que, por desgraza, tal como sinalaba o señor González, a día de hoxe parece que, en lugar de avanzar, hai momentos que parece que se retrocede nos dereitos nas maneiras de tratar as mulleres. Gracias. Moi ben, bueno, pues procedemos a votar. Votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade. Ben, pasamos entón, se les parece, ás preguntas. Hai tres preguntas, unha por cada grupo, sendo estou quebrado do pleno anterior. O Partido Popular ten a señora Ares. Si teníamos unha pregunta que faltaba por contestar no pleno anterior, é a seguinte: se non lle entendemos mal, cando contestou a nosa pregunta sobre o plan antifraude, dixo que a Diputación non ten previsto prestar os servicios nin de avaliación de riscos nin de seguimento das medidas e instrucción dos procedimentos correctivos a concellos como de Outes, que ten menos de 10.000 habitantes. Dígolle porque no Boletín Oficial da provincia, onde se publica o funcionamento deste plan para Madecor, di que hai tres grados de adhesión. O primeiro, aos formularios e aos documentos. O segundo grado, a avaliación de riscos concreta que dá a adhesión, e o terceiro grado é o de... O terceiro grado é a delegación das funcións de avaliación de riscos. Poderán beneficiarse os concellos de ata 10.000 habitantes. Eu quero entender que o Concello de Outes, que ten 6.100 e pico, é precisamente un deses concellos que sí pode delegar esa función de avaliación de riscos na Diputación. O mesmo sucede co seguimento das medidas e os procedimentos correctivos. E a nosa pregunta é: vostede está seguro do que dixo contestando a nosa pregunta do plan antifraude cando dixo que non, o terceiro máis o segundo grado non existía? Pois efectivamente, unha información errónea, compartindo unha información errónea, e era ao revés. Os concellos de menos de 10.000 habitantes son os que se podían adherir a as distintas fases do plan. Ben é certo que tamén sostiña ou indiquei outra razón, que, digamos, que mantemos, que é a cuestión dos tempos. Nós fixemos unha cuestión de previsión porque xa había unha previsión certa de que manexaríamos fondos de forma moi a curto prazo, como foron os fondos dedicados á adquisición de libros, como os Next Generation dedicados á adquisición de libros, e tamén xa en setembro tuvemos a notificación para o financiamento do proxecto Renatur Outes con fondos europeos, tamén Next Generation. E tal como temos a información que obtivemos, ou mellor non temos a información de todo correcta, pero a información que nos temos é que ningún concello que se adheriu ao plan de Diputación o fixo antes do 14 de outubro, Sin embargo, hai moitos outros concellos que non se adheriron, que son parecidos ao Concello de Outes, como Vedra, ou como Ares, ou como Cariño, ou como Laracha, que sí que desenvolveron un plan propio, igual que fixemos nós, por previsión, bueno, o Concello de Vimianzo, por exemplo, o Concello de Palermo, etc. Bueno, fixémoslo así e entendemos que foi a opción adecuada. Moi ben, sabes o que non lle prestaron moita atención ao boletín oficial cando interpretaron xusto o contrario do que di? Eu penso que hai que ler as cousas con un pouquinho máis de rigor. De calquer maneira, o que acaba de decir de que a urxencia non daba lugar a que se adheriran a este plan para Madecor. Recordolle que este plan saliu no boletín oficial da provincia o día 4 de xullo, e vostedes fixeron un contrato menor para facer aínda o plan o día 7 de xullo. O plan aínda, ou ocupación, ainda que non creo que dará moito traballo facelo.
O que vostede di previsión, fala dos concellos como sempre, nos adires, outros non, o que sea, pero nós estamos no Concello de Outes, o que nos interesa e o que nos debería de importar é o que fai o Concello de Outes. En este caso, nós entendemos que o Concello de Outes o que fixo foi malgastar 7.713,75 euros dos veciños, facendo un plan antifraude que non sabemos moito, pero parecenos que o precio no mercado dun plan antifraude similar ao que contrataron vostedes está un pouquinho por debaixo do valor que vostedes pagaron por ele. Bueno, eu creo que os cartos dos veciños que hai que mirar un pouquinho máis de seriedade e gastalos con un pouquinho menos de man rota, ou non sei como lle chaman a facer esas cousas. Eu o único que podo decir é que me parece un despropósito o que fixeron con isto. Gastar 7.700 euros en isto, cando podía telo vostedes gratis, adheríndose ao plan da Deputación. Eu, se me permite, vou a sumar estes 7.000 euros a esa conta de perdas de subvención, sinda que non é exactamente unha perda de subvención, é un despilfarro. Eu creo que acai moi ben sumarlo os 126.000 euros que levan ustedes de momento perdidos en este aspecto. Pareceme un completo despropósito e non mirar polos cartos dos veciños, facer as cousas sin pensalas, ler ao revés o boletín oficial, un resumen da falta de rigor que teñen vostedes en tratar determinados temas. Este foi un deles entre moitos outros, non é o único, desgraciadamente. Nada máis. Eu permite que vostede faga as contas que considera oportuno que se vai facer igual. En segundo lugar, vostede di que o 7 de xullo publicouse, pero non estou dicindo que hasta outubro ningún dos concellos que nos pillamos a información se adheriu. Por tanto, a adhesión é cando contas co plan. Por tanto, eu creo que o argumento que eu puse en arriba da mesa, que se puse na semana pasada, independentemente de recoñecín que damos un segundo razonamento errado, pero ese argumento é un argumento de peso e creo que non, como digo, estes cartos non foron tirados. Dito isto, temos a pregunta do Vergara, non sei se se acorda. Sí. Nun momento da súa exposición, nunha das súas intervencións, fixo vostede unha aseveración como dicindo que o Concello non tiña obriga e competencia de abastecer de auga potable a veciñanza de Outes. E a nosa pregunta iba xusto nese sentido. É iso que aseverou vostede, señor González, que os concellos non teñen a obriga de abastecemento de auga potable a todas aquelas vivendas que teñen licenza. Digo-lhe, non estuve revisando o vídeo, non dicen eso, non dicen que os concellos non teñen a obriga. Estábamos falando da cuestión das traídas de aguas veciñais e falábamos de se o Concello debería ou non registralas ao seu nome. Non ten nada que ver con eso. Efectivamente, hai unha obriga xenérica dos concellos de suministrar determinados bens básicos ou servizos básicos como é o auga. Non dixen outra cousa que despois se poida concretar, como en tantos concellos que non se concretan para todos os domicilios, como é o caso do Concello de Outes, non é ninguna sorpresa isto, non? Pero non dixen en ningún momento que sea a pregunta que non fora obriga do Concello facerlo. Vostede sostén que non sostén vostede. Vale, xa non lo responde de todos os outros. Xa está. Gracias. É unha cuestión que se pode comprobar no vídeo, non é? Eu penso que o Partido Socialista tiña unha pregunta tamén. Podría ser. Porque pasa mesmo a vostede, teño que mirar o vídeo. En que punto se encontra a moción do PSOE de Outes que pedía xuntarnos para debatir as axudas ou que axudas deberíamos ou poderíamos dar aos nosos deportistas campións? Contesta a pregunta do Concello de Deportes. Ben, pois, podo comunicar que temos unha proposta técnica inicial para poñer a debate entre todos os grupos, algo sobre que debatir, que expoñeremos próximamente.
alegrase que teñan unha proposta, porque non vai sin tempo. O que máis me molesta, digamos, que é iso de próximamente, porque, como sabrán vostede, houve unha pregunta que lle fixen hai 6 ou 7 meses, que cando iban a reparar o muro do estadio do Conchillo, do campo do Conchillo, e díxome o antes posible. E ainda non chegou, entón, ese próximamente, a ver se antes de que acaba a legislatura. Bueno, os tempos son os que son. A mí xa me pillei os dedos máis dunha de 2 veces dando datas, que vamos reservar e non quero outra vez esa trampa. Fai vostedes. Temos unha serie de preguntas agora registradas en tempo e forma. Contamos para o Partido Popular. Ben, a nosa primeira pregunta é: o día 31 de outubro pasado, o señor alcalde, mediante un decreto da alcaldía, validou a omisión da función interventora relacionada co pago da certificación número 7 da obra Proxecto de Rehabilitación do Estaleiro Tradicional Ciprián. En outro decreto consecutivo ordenou o pago desa factura. Porén, en ningún dos dous decretos menciona vostede o importe da certificación, nin tampouco achega ningún documento que acredite ese importe. Por iso queremos preguntarle: a que importe ascende a certificación mencionada? E máis, se esa é a última certificación correspondente a este proxecto. O importe da certificación foron 42.061,21 euros e efectivamente é a última certificación correspondente a ese proxecto. Moi ben, pois non está mal o cumprimento dos prazos de execución das obras. Se non recordo mal, creo que era para outubro do ano pasado o plazo de execución dese proxecto. Cando hai un ano lle comentamos que xeron que tiñan un pequeno retraso. Non sei como lle acaba de decir ao PSOE. Próximamente, dixeronlle, non? O de próximamente, pequeno retraso, xa imos a facelo, agora vimos, non ten, creo que non ten o significado que realmente debería de ter cando ustedes manifestan todas esas alocucións. Está ben, un ano de retraso na obra do Asteleiro, para vostedes próximamente. Podría comentar algo máis, pero prefiro que siga sendo todo o antes posible. Faltoume decir o antes posible, tamén é outra alocución que non ten o sentido normal cando vostede queira, durante esa segunda pregunta. O antes posible. E tamén, o día 31 de outubro pasado, abocou vostede na súa persoa as competencias delegadas na Xunta de Goberno Local para aprobar 4 certificacións de diferentes datas correspondentes á obra Acceso e Consolidación da Caseta de Información Estaleiro Ciprián, por un valor conxunto de 133.394,03 euros. Entendemos que esas certificacións se corresponden cunha parte da subvención concedida pola Consellería do Mar, que a través do Gal Costa Sostible, seu de Fisterra, lle foi concedida ao Concello de Outes. Consultando a página web do Gal, vemos que a aprobación desta axuda ten data do 6 de 8 do 2020, a desaplicar en 3 anualidades, na do ano 20, 21 e 22, cun prazo de execución de 31 meses, sendo a data final de execución o 30 de 7 do 2020, por que supoñemos que debe de ser un erro completo na consignación deses datos por parte do GAL. E tamén se pode ver na página que o custe total do proxecto é de 247.000 euros, sendo máis ou menos 242.000 o custe subvencionable elegido por ese importe, e que a subvención son 200.000 euros. Entón, co fin de aclarar todas estas cuestións, queremos facerlle ao Goberno Municipal as seguintes preguntas. A primeira é: cal é a data real, fin de execución da obra, e se houve, dende a resolución da adjudicación da subvención, alguna modificación nesa data
ou nas anualidades que contemplaba a resolución. Que porcentaxe había que justificar en cada anualidade e en que conceptos de gasto se dividen os 242.948,65 que son os custos subvencionables. Ben, a data de execución, de fin de execución da obra, era o 31 de 10 de 2022, e así se cumpliu. E houve, efectivamente, unha modificación sustancial, non? Que estaba dividido en 3 anualidades e, finalmente, agrupouse todo na anualidade de 2022. É dicir, todo se realizou, todo se certificou, todo se executou neste mesmo ano, non? En que concepto de gasto se divide ese 242.000? Bueno, pues son as 3 actuacións que estaban englobadas neste proxecto, non? Por un lado, o proxecto de accesibilidade e consolidación dos muros e as ramplas, que eran aproximadamente, non teño aquí a cifra, pero casi 50.000 euros iba incluído. O acceso e consolidación das casetas de información. Perdón? Acceso e consolidación das casetas de información, a caseta de información turística, etc., que son, iba incluído 145.000 euros. Canto, perdón? 145.000 euros. Incluído eso, a máis a dirección de obra. Vale? Cada unha destas actuacións ten a súa dirección de obra. E o proxecto museístico tamén ten a dirección de obra 50.780 euros, iba incluído según este artigo. Entón, estas foron as actuacións que remataron o 31 de outubro, non foi moito tempo, e xa están realizadas. Ben, en canto a data de finalización, aquí sí que entenderon ben o que significaba próximamente. As certificacións de obra todas xuntas están aprobadas o día 31 de outubro do ano 2022 e a data de finalización é o 31 de outubro do ano 2022, máis próximamente imposible. Aí souperon atinar ben. Chámase puntualidade inglesa. Chámase, gracias a Dios que non marchou a luz ese día e funcionaron os ordenadores. Se marchara a luz e non lle funcionaran, tiñan que pasar o 1 de novembro e a subvención iba a puntualidade inglesa. Ben, entón dinos que é a consolidación dos muros, que son 48.158, a musealización, que son 48.377, a obra da contorna, que son 133.394,03, o proxecto, que son 18.029, a dirección de obra, que son 11.737, e todo iso dá, se non sumei mal, 259.695. Entón, non son 247.486. Non entendo que me sobra a mí. Non me dicen esas cifras, Non, usted dixo máis ou menos 50.000 a consolidación dos muros, e son 48.158. Non, pero eu sumei a dirección de obra tamén. A dirección de obra, bueno, vale, ainda así, danos máis que os 247.000 euros, entón, cando teña ben explicado. Pero que dan 247.000 euros, pero non nos imos a coller ahora a sumar, que dan exactamente os mesmos, pero bueno, a seu dispor o expediente, non hai ningún problema. Terceira pregunta. Sí. Pudemos ver que o día 9 de setembro celebraron un contrato menor cunha empresa que suministra X para a adquisición de equipos de protección para as brigadas de incendios do ano 2022. Non sabemos con seguridade que día empezaron a traballar os membros da brigada de incendios, pero entendemos que tivo que ser moito antes da celebración dese contrato de suministro. E as nosas preguntas son: cando empezou a traballar a brigada de incendios este ano? E como pode vostede explicar que o contrato de suministro dos equipos de traballo da Brigada de Incendios se celebre semanas despois de que os operarios empezasen a traballar? Bueno, a Brigada de Incendios empezou o 28 de xullo a traballar e, efectivamente, como xa pasou alguna outra vez, nos iniciamos o procedimento para contratar os EPIs, para a compra de EPIs, moi apurados tamén pola cuestión dos prazos de cando se aprobou definitivamente pola Xunta o plan de incendios este ano, e o propio 21 e 22 de xuño xa tiramos as propostas, digamos, os orzamentos para os EPIs.
pois xa se suministraron xusto para empezar os traballos de brigada, pero lamentablemente os traballos administrativos para culminar o contrato non se remataron hasta a data que vostede indica. Pois son esas cuestións que pasan ás veces que os traballos administrativos e burocráticos van máis lentos do que quixeran. É dicir, que resumindo, fan vostedes os contratos despois de que lle fan os suministros. Pero coas propostas, digamos, o único criterio é o prezo, coas propostas máis favorables para o Concello. É dicir, que o contrato xa os usaban de facer, entón. Quero dicir con eso? Non quero dicir máis nada. Bueno, pois entón o resumen da contestación é: fixemos o contrato despois para cubrir o expediente. Para iso é para que utilizan vostedes os contratos menores, para cubrir o expediente. Porque eu non podo entender que sea de outra maneira. Probablemente non, seguro que sucede en moitísimas máis ocasións. Non teño máis preguntas. Non teño máis preguntas, tengo que llegar máis preguntas. Sí. Señor González, tivo ou está mantendo algunha negociación ao respecto dos parques eólicos no noso Concello? Chegou a algún acordo ou está en vías de chegar a algo? Se chegou, cales serían esos acordos? Bueno, efectivamente estamos mantendo conversas cos promotores de algún dos proxectos eólicos que se contemplan no noso municipio. Efectivamente tamén chegamos a un acordo relativo a un destes proxectos, o proxecto do Parque Eólico de Banzas, e acordo que anunciaremos próximamente, faremos público, e basicamente este acordo no que consiste é que a empresa promotora se compromete a chegar ao 2,5% da facturación anual durante a vida útil do parque eólico ao Concello para fins socioeconómicos, de dinamización socioeconómicos e demográficos. Con un chan de 40.000 euros anuais actualizados co IPC, é dicir, nunca vai baixar de 40.000 euros, independentemente de que a facturación non dea ese 2,5%, non dea esa cantidade, e con unha achega tamén de 80.000 euros para o Concello durante as obras de execución do parque eólico. A nosa intención, evidentemente, é destinar eses fondos para o beneficio da ciudadanía, en particular da ciudadanía máis cercana, máis afectada polo proxecto. Xa digo, exclusivamente o acordo que se chegou é para o proxecto eólico Banzas. Moi ben. O 2,5 e os 80.000 euros, se non entendemos mal, durante os proxectos da construcción do Os 80.000 euros son un pago único durante a construcción e o 2,5% anual actualizado, o 2,5% anual durante a vida útil, vou decir, un chan de 40.000 euros como mínimo anuais. 40.000, antes dixo 100.000, algo dixo 10.000. Perdón? Antes algo dixo 10.000, non dixo nada. No. Dixo que viña sendo, o 2,5 viña a ser sobre 40.000 euros anuais. No. Igual non me expliquei o ben. Vale, pues entendemos. Son o 2,5% que neste momento sería da facturación anual. Cos prezos actuais sería unha cantidad moito máis elevada, a nosa previsión, máis de 100.000 euros, pero como garantía de que se baixa moito a facturación por calquer motivo, porque os prezos son moi baixos, como mínimo serán 40.000 euros. Como mínimo serán 40.000 euros anuais. O 2,5% da facturación proporcionado ao Concello de Outros, posto que este parque tamén abarca terreos do Concello de Negreira e de Mazaricos.
Nalgúns puntos do noso concello, os apagóns seguen a ser demasiado frecuentes e longos no que a duración se refiere. Mantivo algún contacto con Rede Eléctrica ao respecto? Saben cales son os principais motivos de ditos apagóns? E no caso do alumeado público, que tamén son moi frecuentes, e isto vimos observando que é máis desde que fixeron o cambio das luminarias, pois queríamos saber que solución lle van a dar e que trámites fixeron para solucionar isto. Bueno, máis que con Rede Eléctrica, nos que temos en contacto con Unión Finosa de Distribución, que é a encargada do mantenimento da rede na nosa zona. Temos un contacto continuo, en particular cando hai incidencias graves, para que se traten de resolverlo no prazo máis curto posible, próximamente. Pero depende deles. En canto ao nomeado público, é certo que nos últimos tempos, desde que se cambiou, fixo a obra do IDAE, igual hai algúns problemas de apagóns un poquinho máis frecuentes do que había antes. Isto basicamente é debido ao seguinte: o que se fixo foi cambiar os cadros, a luminaria e os cadros. Os cadros son tecnológicamente moito máis avanzados e máis sensibles tamén a calquera incidente que haxa, sobre todo meteorolóxico, e máis sensibles tamén ao mal estado, en este caso, do cableado. Entón, agora mesmo temos efectivamente os cadros cambiados, modernos, tecnológicamente avanzados, unha luminaria avanzada, pero temos que facer unha millora, temos que facer un investimento nos próximos meses en cambiar o cableado, porque, claro, con cableado activo, en malas condicións que tiñamos, os cadros, por así decirlo, saltan con moita máis frecuencia, con máis frecuencia. Iso imos ir facendo paulatinamente, posto que, lamentablemente, no proxecto de IDAE non era financiado, digamos, a sustitución do cable. Só como unha millora, pero non era financiado. Con iso iremos facendo pouco a pouco. Vale. Nalgúns puntos do noso concello, a liña de evacuación dos parques eólicos presentados no noso concello, na parroquia de Cando, concretamente no Alto de Vilar, pasa de ser doada a ir soterrada seguindo o traxecto dun vial municipal da aldea de Vilar e baixando logo por unha pista forestal hasta a central Tambre 2. Por certo, vial forestal que foi un desos agraciados nos seus investimentos, é dicir, acabamos de arranxar e agora só van a abrir outra vez e levantalo para soterrar unha liña de evacuación. Eso chamase optimizar recursos. E digo con ironía, por si non o colleron. A maiores, por este mesmo vial, polo vial de Vilar, pasan soterradas tamén as tubases das traídas veciñais. Isto é algo, señor González, que por desgracia, estamos falando de Cando, pero vai se dar, por desgracia, ao longo e ancho de todo o noso concello. Esos 40 ou 80.000 euros de construcción dos parques eólicos, boa falta de han de facer, creamos. Señor González, en que situación xurídica quedan as traídas veciñais despois do paso das líneas de evacuación? Bueno, en que situación xurídica, esta pregunta non era exatamente así. En calquera caso, nós entendemos que se hai unha actuación en unha obra que afecta a un camiño público que é de titularidade municipal, en primeiro lugar, a empresa que executa esa actuación ten que repoñerlo e deixarlo no estado no que estaba como mínimo, que non mellor. E como pasa en calquera actuación tamén, onde se afecta o tipo de base de traídas veciñais, como calquera desa actuación que temos nós, ou que fai calquera administración, se hai alguna rotura, se hai algún dano, ten que
arranxar, iso é lógico. Se houver algún problema nese sentido, nós podemos prestar todo o apoio xurídico e que se precise aos veciños, non? Pero creemos que debe ser así. Do mesmo xeito que os 80.000 euros os que vostedes que falábamos antes non deben ir destinados a esas cuestións. Cando se pagan, se chegan a facer a desenvolver esos proxectos eólicos, as empresas teñen que ser cuidadosas e deben ser nas situacións de goberno. Non van a estropear camiños que son de titularidade pública e nos ter que arreglar nós. Non debe ser. A ver, señor González, si pensa prestarlle axuda xurídica aos veciños, vai ao facendo. Por aquilo de non chegar despois sempre apurado, cos tempos e os prazos. E digolle, vai ao facendo, porque resulta que na presentación veciñal que fixo o representante, o mediador da empresa, para a compra dos terrenos afectados pola línea de evacuación, resulta que nin estas traídas veciñais de Vilar de Cando, nin os depósitos de agua do mesmo lugar aparecían, lles constaban. Entón, estamos outra vez donde empezamos fai 3 anos. Levamos 3 anos machacándolle, 3 anos dicíndolle, rogándolle, pedíndolle e suplicándolle que protexa os manantiais veciñais, xa que non fixo outra cousa ante a chegada e a instalación dos proxectos dos parques eólicos. E vostede non fixo absolutamente nada. Sabe cal foi a resposta do representante aos veciños? Informarei. Esa é a garantía xurídica que teñen a día de hoxe. E o da pista forestal, señor González, incidíalle nela en que a van levantar, só faltaría que non a deixaran en condicións, pero que uns metros máis arriba están os veciños de Insua que levan todo o ano chamando e vindo ao Concello porque lle é prácticamente imposible chegar ás súas casas a nada que vente, a nada que chova, e vostede non tivo a ben acometer esa pista que tamén é forestal, créanos, tamén vai polo monte. Non, decide facer vostede a pista forestal que baixa Cartama, como sempre, atendendo as urxencias e priorizando as necesidades. Nada novo. Señor González, insistímoslle antes de que sexa demasiado tarde porque, repítolle, é algo, desgraciadamente, unha problemática que se vai a topar non será esta a primeira vez, senón que haberá máis veces en Banzas, en San Ourente, en Crespos, en Lestaio. Todos esos proxectos eólicos afectan mananciais veciñais. Así que tomen nota e solucionen a problemática antes de que os veciños sexan os que teñen un problema. Simplemente engadir, no momento en que os vecinos nos plantexen ese problema, actuaremos. Para eso non necesitamos un amparo. En segundo lugar, ya que non ten que ver con esta pregunta, estes días está facendo unha actuación de limpeza de gabias e de cunetas en iso, aunque se controlan por ali, pero bueno, pues evidentemente hai problemas, pero penso que hai que dar limpio. Bueno, siguiente pregunta. Levamos anos presentando iniciativas roubos para que se actúe dunha vez para solucionar os problemas da piscina municipal de raíz, porque a día de hoxe achegarse a esplanada da piscina é que xa dá hasta lástima. Non fai falta nin entrar nas instalacións. En xullo deste ano, o BNG presentou unha moción na que acordamos que o goberno local tiña que pedir a redacción dun proxecto que arranxara os problemas estruturais, consensuar as prioridades dos mesmos nunha xunta de voceiros e a procura de apoio económico de outras institucións para o arranxo de ditas instalacións. Acordando as prioridades cos demais... En que estado se atopa a redacción de dito proxecto
pensa cumplir coa moción acordando as prioridades cos demais grupos, que apoios económicos procuraron, barallaron financialo a través do post do que acaba de sair a convocatoria. Contesta o conselleiro de Deportes. Gracias. Ben, en canto á redacción do proxecto que vostede fala, ainda non temos a proposta técnica definitiva para poder realizar a redacción final do mesmo. Sí que pensamos cumprir a moción, sobre todo que queremos buscarles a unha solución, unha vez teñamos unha solución inicial, que teñamos un consenso con todos os demais grupos. En canto aos apoios económicos, pois, bueno, unha vez que teñamos o proxecto, derivaremos a ver a que ente administrativo se lle solicita financiamento para cometer esas melloras, esas obras. Así que, bueno, unha das posibilidades, pois, evidentemente, é o pos deste ano, se barallou, estudiaremos se finalmente introducir. Presidente, pregunta ao compañero. Sí, cúmprese un ano que están a contratar sustitucións de persoal na piscina municipal a través de contratos menores e sen sacar a concurso a bolsa de emprego da mesma. Cúmprese tamén un ano dende que nos dixeron que a sacarían. Medio ano aproximadamente dende que dixeron que só quedaba un par de meses. En que estado se atopa a tramitación de dita bolsa? E hai alguna justificación por esta demora? Contesta de novo o conselleiro de Deportes. As bases comenzamos a foron publicadas, queda pendiente de notificar a resolución das alegacións que se presentaron, que será en breve, finalmente, por fin. Así se podrá sacar a lista de admitidos e continuar co proceso selectivo. Segunda pregunta. A demora, bueno, pois evidentemente se unhas bases, pois a alegación presentada que tuvo que ser consultada para dar resposta. Anteriormente, pois o proceso administrativo sí que tivo bastante retraso derivado da carga de traballo que ten o Servicio de Secretaría de Intervención, que xa explicamos en varias ocasións a problemática na intervención deste Concello, con cambios, con baixas. E, bueno, agardamos que se resolva próximamente esa unha vez. Eu simplemente comentar unha cousa, ainda que dende que comentamos por primeira vez o ano pasado, en decembro, porque foi cando tivemos constancia destas contratacións ao noso ver indebidas, da maneira de procedimento. Ainda que pasou un ano, pasaron 3 anos, máis de 3 anos, en que vostedes están gobernando, e 3 anos nos que informe tras informe, justamente os servizos jurídicos deste Concello lles están pedindo que saquen esas bolsas porque é a maneira correcta de cubrir as baixas e as sustitucións. E, ademais, o noso grupo en concreto, cada vez que saía un informe, lle viñamos recordando. Entón, esa non é unha justificación válida. Se non nos sacaron antes, eu non sei moi ben por que outro motivo foi, pero nós non lle podo aceptar esa justificación. A mí o que máis me preocupa é que se preste o servicio en ningún momento se detivo, o cal estas cuestións son importantes, pero o máis importante é prestar o servicio adecuadamente aos veciños deles. O Partido Socialista ten 4 preguntas. En xunio deste mesmo ano, o Partido Socialista trouxe unha moción sobre o estado de algunhas obras de recentes actuacións en a que apoiado por todos os grupos se quedou en identificar e avaliar as deficiencias destas obras. Lembrolles que falamos das unidades da Escola de Virademonte e do chan posto con tarima nas aulas de infantil do CIP de Ourense. Dende este partido queríamos preguntar si logo que xa se atopan identificadas as deficiencias e valoradas, a que esperan vostedes para tomar a decisión de a que lle corresponde solventar as mesmas. Bueno,
efectivamente, estamos nese trámite. No caso, nos dous casos temos unha solución moi parecida. No caso das unidades na Escola de Viladomonte, efectivamente, o proxecto inicial, o proxecto que se executou, non contemplaba todas as solucións necesarias para que non houbera estas unidades posteriormente. Entón, vamos a ter que facer e asumir, seguramente, nós, unha actuación para aillar convenientemente as paredes, que son de pedra, que teñen as súas dificultades a hora de traballar con elas, e vamos a tratar de facerlos a salvo ustedes. O antes posible. No caso do colexio... Pensei que se refería aos permanentes. Algunas cousas son moi... No caso do colexio pasa algo semellante. Nós o que tiñamos o proxecto para a dimisión das aulas de infantil e efectivamente apareceron unha serie de unidades que seguramente estaban, o que pasa que non estaban detectadas, e agora o que temos é unha valoración, sabe, unha empresa especializada no departamento de unidades que ya chegamos á Consellería, entendendo que debería ser eles que asumiran esa obra. Veremos o que fan, están facendo outras actuacións, pero, bueno, esa é de novo, o contido, o proxecto inicial non contemplaba actuación nese sentido, na cuestión das unidades. Home, eu dixenlle unha vez, repito neste caso, porque eu creo que en Galicia o tema das unidades que non estén contempladas, non están contempladas. Calquera obra que se faga en Galicia ten que ter contempladas humedades e aguas. Non, aquí non chove. De verdad, ao mellor non digo que sea culpa súa, ao mellor foi de quen fixo o proxecto pertinente. Agora, vostedes quitan a culpa do proxecto, quitan a culpa de quen fai a obra, e agora a culpa é do Concello, porque en outros temos unidades, señores, e vamos a pagar dúas veces, unha a outra, a ver se na Xunta de Galicia se viene a bien de unha vez tamén mirar polo noso Concello. Mira, paso a la segunda pregunta. Pasa, por favor, pasa a segunda pregunta. Outra pregunta que como rogo xa lle fixe moitas veces é a que espero que contesten coa realidade e honestidade esperada por este grupo e por todos os veciños e veciñas que usan estas instalacións. Pensan vostedes amañar a parede do campo de fútbol nesta legislatura? Primeiro fago un pequeno paréntese, permítanme, non é unha aportación, pero moitas veces dicimos legislatura, nos concellos non temos legislatura, temos mandato, porque non aprobamos lei. Dito isto, perdone, pensamos que o imos a facer antes de acabar o mandato. E máis, vamos a ver se somos capaces de contratalo nas vindeiras semanas, posto que é posible que teñamos uns remanentes na área de investimento do capítulo de deportes, e vamos a intentar arranxalo nas vindeiras, bueno, contratalo en primeiro lugar e despois executalo antes de maio do ano pleno. De verdade que me agradaría, porque non é sin tempo. Próximo. Voy a dicir personalmente para gran partido vamos. De lo antes posible, pero bueno, pues esperemos que ahora así se faga. Terceira pregunta. Parece ser que as obras da estrada do Porto no Freixo están paradas. A vostedes parece normal comenzaron as obras hai un mes e que agora no Nadal se paren o presuizo que lle poden causar aos veciños e veciñas os negocios
que ali temos? Bueno, non creemos que os presuizos vayan a ser especialmente grandes. Digo por qué. Vamos a ver. Efectivamente, nos vindeiros días van a parar as obras por dúas razóns fundamentais. Pero van a parar, antes de dicir as razóns, non sen antes ter xa posto todo o bordillo nun dos lados das dúas beirarrúas, se estructuren, e ter formigonado, cimentado, por tanto, ter unha base sobre a que en todo o percorrido da beirarrúa da man dereita, baixando para o porto, e, por tanto, van ter os vecinos un servizo non nas mellores condicións, pero sí en unhas condicións adecuadas. Por que se para este momento? Bueno, en primeiro lugar, non dispón agora mesmo, no moi curto prazo, das lousas necesarias para a empresa para digamos, acabar ese lado da cena, e, en segundo lugar, as empresas da construcción, como ustedes saben, mediados de decembro, e agora veñen aí dous festivos, e ademais, que restan xa moi poucos días para que dean vacacións, como é habitual, a todos os seus traballadores, que suele ser nestas datas. Fan todas, ou prácticamente todas as empresas, sobre todo a obra pública. E o que non tiene sentido era continuar agora rompendo as beirarrúas da marxa esquerda, e deixadas, eso sí, pois levantadas e sen formigonar, como quedaron estos, e con os accesos máis ou menos decentes, non? Por lo demais, as obras sempre causan certas molestias, pero pensamos que, en xeral, a xente entende estas molestias. A xente que non entende, se me permite, é que lle levanten a acera, a carretera, diante da súa casa, fai un mes porque empezan as obras. Claro que as obras son necesarias. É claro que son engorrosas en algún momento, son polo ben dos vecinos. Pero, para iso que esperar. Non sei para que empezaron o 30 de novembro ou o 30 de outubro. Un mes. Que empezaran en enero, que colleron as vacacións xa. Iso é culpa súa, non é de ninguén máis. E agora, que vostede me di que todas as obras contratadas por organismos públicos ou as empresas que contratan con organismos públicos, agora danlle todos vacacións. Home, extrañame que lle den todo o mes de decembro. Supoño que lle dan do 24 ao 10 como o 90% das obras que eu coñezo, ou das empresas que eu coñezo. E senón, o que me está demostrando, o que estamos contratando é, poño así, cheiras. Porque isto non é normal. Isto non é normal. Poñase vostede como queira. Vostede sigue... É que non é normal, non? É dicir, ás veces só é cuestión de sentido común. Non é normal que me levanten a acera hai 20 días e que me digan, no, agora paro xa obra no mes de decembro. Pois non me empeces hasta enero. Pero iso é quen a contrata é vostede. E quen lle dá orden de empezar é vostede. É mala empresa. Son os que se poñen de acordo, porque comigo, desde logo que non fan. Paso a planta. Desculpe, o máis, se me permite. Non denominaría Cheinas unha empresa que gañou un proceso de licitación que coincide que ademais é posiblemente a empresa máis importante da comarca en materia de obra civil, da comarca ampliada. Pero, bueno, quen fora ganou unha licitación. E tamén indicar outra cousa que eu creo que é importante. Non é tan que se culpa miña ou que se culpa miña. A empresa que ten é un prazo para executar eso. Evidentemente, hai uns prazos legais, hai uns prazos burocráticos, administrativos, etc. Por tanto, eso de que a empresa determina, fai unha planificación, podemos tratar a veces de influir, podemos tratar de influir, pero o que vai a misa, entre comillas, por utilizar esta persona, é un contrato. A empresa que ten que acabar a obra no tempo establecido, non, se ten que parar ou deixar de parar, etc.
queda conforme con a súa explicación. Eu quedo super conforme. Por eso Eu paso a cuarta pregunta, Pase usted entón a siguiente pregunta. porque non chegamos a acordo. Vimos outro día na prensa, como é moi habitual, é moi habitual que vostede salir na prensa, vimos que se concedeu unha beca a unha deportista de Outes, que esa non é unha promesa, que é unha realidade de campeona, o cal nos alegra moito. O que queríamos saber é a cantos deportistas de Outes se lle dou esta beca, por chamalo así, e cal foi o criterio de valoración para a concesión das mesmas. Responde con filho de deporte. Bueno, nada, puntualizar que como ven, usted chama beca, pero bueno, trátase dun patrocinio puntual a través da marca turística Montes. Esta beca, bueno, foi concedida, este patrocinio, perdón, foi otorgado, concedido a esa deportista, que usted ben sabe. Canto ao criterio, pues, bueno, tuve en conta de que a espera da bolsa de deporte para deportistas que temos pendente de sacar, pois é unha das deportistas que non está en ningún clube de Outes, por lo tanto non se beneficia de ninguna das subvencións deportivas que otorga este Concello as distintas asociacións, o cal víamos tamén moi positivo para o Concello que a marca de Outes estivese nos eventos deportivos aos que asiste este deportista. Entendi pola súa contestación que só se lle dou a esta deportista un criterio parece sensato, dentro do que cabe parece sensato, é así o que coñece. Non tiene máis preguntas. Preguntas orais. Si teño unha pregunta oral para facerte en varias ocasións preguntámoslle polo destino dos valados para resguardo dos contenedores do lixo que adquiriron os fondos que corresponden ao Concello dentro do marco do Fondo de Compensación Ambiental do ano 2021. O señor alcalde decretou a justificación desa conta o 17 do 11 do ano pasado, fai máis dun ano. O que debería querer dicir que os valados estaban listos para ser instalados antes desa data. Vostede, en decembro, dixo que os colocarían en xaneiro, pero tal e como nos ten acostumados, o que dixo non o fixo. A realidade é que hai máis dun ano despois de que foron adquiridos, das 5 ubicacións previstas, solamente nos consta que se instalaran os do Cruceiro de Rou e máis os de Broña. Dos 3 restantes non sabemos nada. Como tampouco temos constancia do destino do que tiveron que retirar da Ponte na Afonso. O último que nos trasladou sobre o tema foi que estaban pensando que facer e, polo visto, meses despois siguen pensando. Sorpréndenos que un goberno que manifesta estar tan preocupado polo envellecemento do Concello, máis polo medio ambiente, non sea quen de darlle saída a esta situación. Por certo, a foto co que ilustran o folleto que publicaron fai unhas semanas, o seu facer neste aspecto, correspóndense con valados adquiridos con cartos do Fondo de Compensación Ambiental que xestionou o goberno que había no anterior mandato. As nosas preguntas son: faltan colocar 3 valados dos que se adquiriron antes do día 17 de novembro do ano pasado, financiados co Fondo de Compensación Ambiental, e de ser así, cal é a razón pola que non se instalaron? Outra pregunta é: onde están eses valados? Despois de máis dun ano, xa acabaron de pensar o que iban a facer o que tiveron que retirar de Ponte na Afonso? E de ser así, a que conclusión chegaron? Non temos máis preguntas. Moi ben, será contestada no vindeiro pleno. Por tanto, que é moi Próximamente. moi próximo, pois temos nada. Era tempo a poñer, nada. Terceiro sábado, O Benega ten alguma pregunta por terceiro sábado? terceiro sábado. O Benega, que está todo ese ten alguma pregunta, que crees? Non. O Partido Socialista ten alguma pregunta?
no bar. Oh, se non nos facer todas no. O sea, un pleno cuidado. Robos. Primeiro error. Somos coñecedores que no Centro Social de San Cosme hai varios problemas de mantemento do edificio. Entre outros, hai humedades que están provocando o deterioro da madeira, que tamén se ve afectada polo que parece ser unha praga de termitas. Parécenos que se debe de prestar máis atención por parte do goberno municipal a este tipo de situacións e facer bo o que manifestan de que o cuidado das infraestructuras é para vostedes un asunto prioritario. Rogámoslle que tomen canto antes, próximamente, as medidas oportunas para solucionar estes problemas. Desculpe, unha cuestión, porque a veces para se pode intervir no robo. Esta vez vai ser canto antes e próximamente, porque de feito a semana que ven vai e posiblemente se acometen a situación, vamos a ter que sacar unha parte da madeira que efectivamente está afectada polas termitas. Alguna tamén polas humedades, derivado da obra que se fixo. Seguinte Pois tome nota do que significa próximamente e apliqueo a todos os demais aspectos os que lle aplica a vostede ese adverbio. É un adverbio Desde próximamente. tempo, ou de lugar incluso. Eu creo que é de tempo. Non, sí, é de tempo. É de tempo, non? Próximo sería de lugar. Próximamente. adverbio. Sería de lugar e de tempo. Próximo. Sí, pero Próximamente, sin embargo, de tempo. É curioso. Segundo error. Puidemos observar que este ano si se acordaron vostedes da Rúa Castelao a hora de distribuir o alumeado de Nadal. Supoñemos que nesa decisión algo influiría nos repetidos robos que o noso grupo lle fixo ao longo dos 2 últimos anos. Aínda que constatamos que non é así, gustaríanos que esa influencia se estendera tamén a outro robo que lle fixemos no mes de abril, lle repetimos no de setembro, e vémonos obrigados a repetirlo de novo. Trátase do arranco das beiras rúas da Rúa Castelao. Seguen tendo baldosas soltas e faltanlle algunhas delas. No mes de setembro fixémoslle saber que unha veciña sufrira unha accidentada caída a tropezarse cunha desas baldosas soltas. Fai uns días outra veciña tivo un percance similar e lastimouse considerablemente. Rogamos que eviten que se lastime máis xente por mor do mal estado da beira rúa debido ao abandono e inacción do goberno municipal e que arranxen ese problema. Terceiro erro. No pasado mes de outubro celebrouse un curso dirixido a mulleres desempregadas que tivo lugar no Centro de Emprendemento da Rúa da Capela. Varias das asistentes fixéronos chegar as súas queixas sobre os poucos medios que adicaron a esta actividade, porque sendo un dos seus módulos o uso de internet non se dispuso de material informático para poder poñelo en práctica de forma efectiva. E iso sabendo que no Concello hai unha aula de informática que ben podería ser usada nestas ocasións. Queixábanse tamén de que tampouco había medios para quentar o local, polo que a estancia no lugar facíase moi desagradable. Este goberno que tanto presume de apoiar as mulleres, particularmente as desempregadas, o que fai é traducir ese compromiso en impartir uns cursos nas que as tiveron sin ordenadores e pasando frío. Rogámoslle que de repetir algo similar poñan os medios adecuados para que a actividade se desenvolva de mellor maneira. Quinto robo. O banco instalado na praciña de Brión de Arriba leva dormido dende fai tempo, polo que os veciños, sobre todo os máis maiores dese lugar, non poden utilizalo como viñan facendo para socializar entre eles cando o tempo acompaña. Rogámoslle que arranxen ese problema. Varios veciños varios veciños de Lagoa transmitironos as súas queixas pola falta de mantemento do lavadoiro de Lagoa. Fai falta rozalo e non só por diante, senón toda a volta. E o cerramento, particularmente o da parte da arriba do lavadoiro, está escachando, o muro está en 2 muros. Tamén hai un problema un pouco máis abaixo deste lugar, na cuneta revestida da zona da rotonda.
Está sin limpar e chea de follas, o que fai que a agua desborde e corra pola carretera, non só contribuindo a desfacer a capa da regadura, senón que tamén supón un perigo para a circulación. É moi pouco o tramo que hai que limpar, con unha pala de bellota, e máis con vontade, con boa vontade. De bellota. Unha pala de bellota é unha marca comercial, non se pode decir. É a típica pala que non sei se utilizou usted alguna vez. Que se pode ser de outra marca, claro. Bueno, suele ser as palas de bellota. Pois que é moi pouco tramo, é unha pala, é máis con boa vontade, podese solucionar o problema. E somos coñecedores de que os veciños xa lle fixeron chegar estas queixas, pero ata o momento non obtiveron resposta. Por lo tanto, rogámoslle que pasen a solucionar, a poñer os medios para poder solucionar ese problema. O sexto rogo é o seguinte. Esta é a 23ª vez que lle repetimos un rogo sobre o estado de abandono ao que o goberno municipal está sometendo a estrada de Intins a Contemos. Podemos ver no folleto que sacaron fai poucas datas que para vostedes o mantemento de infraestructuras é, en letras grandes, con prioritario. Aínda que vendo o estado en que se encontran algunhas das infraestructuras do Concello, a xente custalle moito creelo. Pois, así as cousas, gustaríame saber cando esta estrada deixou de ser unha infraestructura digna de mantemento e os veciños de Vilar e de Fontemos deixaron de ser merecedores da súa atención. Pouco máis teño que añadir o que levo dicindo mes a mes dende hai 2 anos. Por 22 veces consecutivas, únicamente teño que añadir que dende o mes pasado caeron 4 barranqueiros máis, pero seguro que a vostedes esta situación sigue parecéndolles un asunto menor e nada farán ao respecto. Aínda que no seu proxecto de sinalización do Concello, o Vilar e máis Fontemos para vostedes tampouco existiron e non colocaron ningún cartel nin de dirección nin de identificación, a mí parece que eso non será un problema para que despois de 2 anos vayan por ali e den as instruccións necesarias para limpar e adecentar as veias da devolvita da estrada e vayan próximamente, no sentido literal da palabra, porque se tardan moito, o terrón da marxa en esquerda vai se xuntar co terrón da marxa en dereita. Nada máis e moitas gracias. Pois ben, venerá Sí. un robo. Xa vai demasiado tempo dende que se pintou a sinalización horizontal, é dicir, a pintura do chan da Avenida de San Cambio, mais aínda seguimos a agardar polas debidas prazas para persoas con mobilidade reducida. Rogamos que insten a Diputación para proceder con urxencia. Cunha nova lei de memoria histórica e conflitos fascistas aínda presentes no noso Concello, dice, por exemplo, a placa de Intins, as fontes de Sarnón e Cando, vemos aceitado e necesario que fagan outra vez as medidas e os trámites adecuados para cumprir coa lei. Esa, o último rogo que temos neste pleno é que, xa lles informamos por outras vías de lixo acumulado preto de viais indo para Valadares. Constanos que aínda quedan restos deste vertedoiro incontrolado, entón rogamos que actúen para rematar por completo esa limpeza de deixar intacto, o sea, como se estivera intacto ese espazo. A cultura, porque non lembro que fixeron usted de robo. Sí, no, comentei no con agua, Vale. dixen por outras vías. Vale. Partido Socialista, un robo, por favor. Hombre, que se non fago robo, sabe que vostede non pode cerrar o pleno. Entón, voy rogar, solo para que vostede cerre o pleno adecuadamente, que non traia vostede máis neste mandato, se é capaz, nin o Concello de Vedra, que só lle faltou decir gobernar do PP, nin o de Boqueixón, nin o de Valdoviño, nin o de Mazaricos. Prégolle que non nos traia. Fálenos de oites e preocúpese de oites. Nada máis. Ten vostede a palabra. Eso vai ser
Eso vai ser complicado. Se sabe que todo é relativo na vida e na xestión municipal tamén. E con isto, levantamos o punto.